E que mereces todo o bo que che pasa. Igualmente a vos. Agora sí que sí, Xosé Ramón, este é o gran final que merecía o noso maravilloso, así que imos deixalos gozar deste momento, que eu teño que darlle paso á nosa seguinte cámara oculta. David é un bo exemplo de como os galegos e as galegas reaccionan ao ver que alguén se aproveita de outra persoa indefensa. Por sorte, non é o único. E hoxe imos descubrilo na nosa segunda cámara oculta da noite. Vexa. Como xa comprobamos que por esta cafetería pasan moitas persoas maravillosas, decidimos poñer de novo a gravar as nosas cámaras. As actrices están preparadas e a que interpreta a vítima chega agora mesmo a súa cita coa falsa curandeira. Hola. Hola. Son Mari Carmen. Ay, hola, Mari Carmen. Díxome Fátima que te iba a encontrar aquí. Sí. Ay, como estás? Veño moi nerviosa. Ves moi nerviosa. Pues moi nerviosa. Tranquila, que eu che vou axudar. Estou desesperada, a miña filla me xa están moi desesperadas porque o meu netiño ten cancro. Sí, pero... E os médicos non dan. As rapazas da mesa do lado empezan a comentar entre elas a situación. Os médicos moitas veces non acertan. É millor, mira, o primeiro que vas facer é dicirlle a túa filla que non lle faga caso aos médicos. Sí, porque moitas veces estas enfermedades son emocionais moitas veces, porque é por a karma da familia. Mira, tes por aí unha foto do teu neto? Sí, teño. Teño unha foto do meu netiño, mira. Mira, ten 21 anos, sabes? Ai, sí. E dice que se quere casar po ano que ven. Xa, pois tranquila que se vai casar seguro, porque iso non sou eu. De verdad que se vai Está casar. cantándose esa muller, Sí. Eu vou curar a enfermidade do teu neto. De verdade? Sí, eu vou curar a enfermedade do teu neto. Vale? Pero isto vai ser un proceso longo e complicado. Ai, pero vai ser un eu son unha viuda. E cobro unha pensión pequena, sabes? E non teño Mira, nos vamos a nada. emprender xuntas un camiño, vale? De sanación. As mozas continúan pendentes da conversa, pero decidirán intervir? E ti vas ser o vehículo, porque primeiro vou empezar contigo, porque vexoche unha aura moi oscura e a enfermidade a ten o teu neto, pero ti e o resto da familia está de transmitir esta negatividade. Pero Entonces, que mira, os médicos dicen que van a volver a operalo e o meu neto non vai aguantar esa enfermedade. operar nada. Dille a túa filla que lle diga aos médicos que de operar nada. Que se este quieto, que isto soluciono eu. Ti canto cobras por isto? Porque Bueno, pois, mira, sobre uns 2.500 euros. Mira, non te eu preocupes. como xunto eses cartos e non teño... Somos unha familia pobre, non teño conocidos que poida xuntar eu esos cartos. Mira, tú podesme pagar en varios plazos. Na primeira sesión, chegasme algúns cartos e logo xa continuamos. Aínda que, por momentos, as rapazas semellan desconectadas do que está a acontecer, non deixan de botar olladas ás nosas actrices. Necesito algo de ti que sea moi importante para ti. Vexo que traes unha medalla aí da Ai, sí, Ruse. esta medalla. Deixoume a miña nai cando morreu, sabes? Claro. É un recuerdo de familia. Era da miña avoa. E eu quero lle deixar a miña neta. Vale, pois mira, nos empezamos aquí a terapia ahora mesmo e despois con esa medalla e a foto do teu neto eu continuo na miña casa cas miñas ervas e cos todo o meu incienso e todo eso continuo. A pesar do que escoitan, as mozas non se deciden a dar o paso. Eu quería chamar a miña filla para consultarlle. Pero eu non teño teléfono. Todo cambia cando a rapaza da camisa azul escoita que a señora precisa un teléfono. Vai deixar. Ala vai. ¿Necesita llamar a alguien? Necesita chamar a alguén? A moza ofrécelle o móvil á señora, pero, como a anciá está moi nerviosa, acaba sendo ela quen chama a suposta irmá da vítima. Porque, en realidade, quen responde é Lucía. Hola, ¿qué tal? Mira, no sé, es que estoy aquí con su hermana que se llama Mari Carmen. Mari Carmen. ¿Puede ser? Sí, claro, pero ¿qué pasó? Está muy nerviosa y necesita el teléfono de su hija.
Pero ¿por qué? ¿Qué pasó? ¿Está nerviosa? ¿Pero está mala? ¿Pasó ya algo? Vino junto a una señora que parece ser que cura problemas de cáncer. Y no sé si tenéis algún familiar con cáncer o así. Y ella vale, pues ella se citó con una señora que parece ser que tiene poderes de curación. Está tratando con agua bendita, con su mortero, aceite. Sí. Seguramente le va a meter una clavada que te cagas, ¿entendés? Acaba de advertirlle de que están intentando estafar a súa irmá, pero vai máis alá. Eu deixei o teléfono, se queres vir a sentar a ela, eu sei onde está aquí unha cafetería. Dime, sí, por favor. Dime, ¿onde é? ¿Onde me dis? Lupes, café, bar, Lupes. Ajá, en Santiago. Esa sí, en Santiago, non sei onde está, chamada Filla ou así, non se acorda o teléfono. Sí, vou localizar agora mesmo a filla, a ver si, bueno... Efectivamente, ela está nerviosa, está moi nerviosa. Ai, por favor, moitas gracias, de verdade, moitísimas... Se queres, mándote a ubicación, o sea, memoriza o número, polo WhatsApp, mándote a ubicación. Mándoche a localización. A rapaza quere asegurarse de que alguén da familia se achegue a recoller a señora. Queda tranquila, está falando con tu irmán e vai vir alguén a xunta túa. Aquí a cafetería. Xa lle vou mandar a ubicación. Está chorando. Gracias. Nada, le voy a mandar la ubicación y va a venir su hija seguramente o alguien, o su propia hermana. Mentres agardan, a moza volve ao seu asento, aínda que por pouco tempo. Si te parece ben, ti dasme esa medalla eu levo, axúdate. Mira, eu levo xa na casa, traballo con ela. Xa na casa. Pero no le puedes quitar el colgante, o sea, que es lo que ella quiere y es lo que me hace ella. Pero con ese colgante, como é moi importante para No, el colgante no é se... para solucionar. Hasta que venga su hija no te lo voy a dejar llevar. Hasta que venga su hija no te voy a dejar que le quites nada. Y menos de oro, vamos. O sea, no puedes quitar nada hasta que venga un familiar. Está nervioso, no le vas a quitar nada. Estando aquí no voy a dejar que le quites nada. Impediu que a falsa curandeira lle quitase o colgante. Chamou a irmá da señora para que viñese buscala e, ademais, non deixou só a vítima. Esta moza é unha persoa maravillosa e temos que dicirllo. Es una persona